Eu non son unha estudiosa da literatura, non son unha teórica, non son unha crítica, eu trato de escribir poesía. Por lo tanto, a pregunta que me faz, a min, de alguna maneira, non me compete, non? É dicir, eu non teño resposta para esta pregunta, no sentido de que non sei se en Fascinio existen ou non estruturas de posmodernidade. Con todo, pois, bueno, sei un pouco do que estás falando, non? E non é a primeira vez que escoito ou que leo, pois, a palabra posmoderna aplicada ao que eu escribo. Entendo que as periodizacións son importantes. Bueno, sin ir máis longe, pois, decirche que eu son profesora de historia, entonces sei moi ben o que son as cronoloxías, porque as utilizo nas miñas clases continuamente, non? E falando de cronoloxías, se postos a poñerlle un pos diante dunha cronoloxía a estrutura de Fascinio, pois eu te diría que a mí me gustaría moito máis que se dixera que Fascinio é posneolítico, pospaleolítico, quizás, tal vez alunizase, non? Con isto que te estou dicindo? Te estou dicindo, pois, que a verdade, non teño maior interés en saber se en Fascinio existen estruturas posmodernas ou deixan de existir estruturas posmodernas, non? O que si me interesa, en todo caso, é que a miña escritura sea contemporánea, non? O término contemporáneo ten para mí maior interés que o vocablo posmodernidade, non? A contemporaneidade é un concepto que se contrapón claramente ao concepto de actualidade. A actualidade é algo que sucede de forma instantánea. A contemporaneidade, tal e como a entendo, seguindo un pouco a estela de Benjamin, supón dar un paso atrás sobre o que acontece, sobre a actualidade. Ese retrasarse con respecto á actualidade implica a capacidade de reflexionar, a capacidade de pensar. Por lo tanto, se carga a noción de contemporaneidade ca capacidade de pensamento, ca capacidade, saque logo, de linguaxe e ca capacidade de reflexión. Gustaríame, en todo caso, que os meus textos e a estrutura de Fascinio fose contemporánea. O primeiro que teño que dicirche é que o fascismo para min non é unha herdanza. Eu nacín en 1955, polo tanto vivín baixo o réximen de Franco durante moitos anos, máis de 20 anos, así que eu non herdo o fascismo, senón que vivo o fascismo. E de aí, pois, o sentido do verso de decir que a miña lingua nativa é o fascismo, no sentido de que eu son nativa dese réximen franquista e, polo tanto, a lingua que eu recibo como lingua materna é o fascismo, é dicir, en todo caso, elevado a unha cuestión lingüística, pois un conflito absoluto entre o galego e o castelán e a prohibición, en todo caso, de falar en ámbitos públicos o galego e a súa reducción a unha lingua de pobres, de campesiños, en fin, todas estas cousas que sabemos, non? Con todo, pois, tamén me gustaría dicirche que eu concibo a lingua nativa como algo moi amplo, non só referido ás palabras, non só referido á linguaxe articulada que temos os humanos, non? Sino que, bueno, pois, ainda hai pouco tempo, estaba mirando a ponte de Ourense, non? A ponte de Ourense ten un arco elevadísimo, unha oxiva tremenda no centro, e eu pensaba, pois, que eu son nativa tamén, que a miña lingua nativa tamén é ese arco, non? Entón, bueno, o concepto de lingua nativa cada vez en min é máis amplo, non? Incluso últimamente estou pensando que non é posible siquera unha única nai, que hai moitas nais, cada vez máis tendemos a saber máis idiomas e a ser nativos de moitas linguaxes, de moitas fórmulas. En todo caso, e concretando con respecto a ese verso, non? Pois eso non é unha herdanza, o fascismo para mí non é unha herdanza, senón que eu nacín no fascismo. Claro, ti fas aí unha división entre realidade e escrita
Para min non funciona así esta cuestión, porque realidade é todo, nun sentido tamén moi amplio, é dicir, a escrita é unha realidade dentro da realidade, é dicir, a escrita non é algo separado da realidade, non? Sino que, efectivamente, forman parte as dúas da realidade. Con todo, bueno, sei que esa división existe, non? E que por real entendemos cousas como ir a traballar, ser rendibles en último caso, non? Ser unha mercadoría rendible no mercado, eso é o que é real no mundo no que vivimos, no mundo ao que nos enfrentamos todos os días. Pero a min non me interesa para nada ese sentido de a realidade é o inferno, non? E a escrita é o deseo que non é a realidade, non? Penso, concibo a realidade a escrita como unha realidade, ou podo concebir tamén a realidade inteira como unha ficción, non? Nese sentido, bueno, o importante para min é que non existe esa distinción entre a realidade e a escrita, e que a escrita é unha posibilidade, unha fórmula do real. Pois non o sei, francamente, si che digo a verdade, porque, como xa te estarás dando conta, eu non teño... bueno, a mí non me interesa moito lerme, non? Eu escribo e é certo que sí que me leo e é certo que non me queda outra cousa que máis remedio que lerme, porque a veces teño que ler en público os meus poemas. Eu traballo o poema cando o traballo e cando está rematado, cando abandono o poema, pois por así decirlo, digamos que aí se quedou. Só por necesidade, por obriga, volvo a él, non? Con respecto ao verso que sinalas, decirche que non é un poema de amor desde o meu punto de vista ese, sino un poema de amizade. É un poema que está dedicado a unha amiga miña e é un poema de amizade, non de amor, non? E con respecto ao amor, pois en todo caso, dúas puntualizacións. Efectivamente, Fascinio nace como está dedicado a Manuel Iglesias e é un poemario que nace, o título e o poemario, en Lisboa, nun paseo no que eu dou con Manolo Iglesias polas ruínas do Chiado que acababan de incendiarse, non? Saltamos, pois, bueno, as medidas de seguridade, entramos no edificio que estaba incendiado, recén incendiado, e paseando por ali e observando aquelas ruínas que quedaban dese gran centro comercial que foi o Chiado, pois naceu este poemario, e en ese sentido é un poemario, todo ele é un poemario de amor. E con respecto ao amor, pois para min o amor, cando escribo, é sempre a manifestación dese amor infinito que eu teño pola linguaxe, que eu teño polas palabras. De alguna maneira, penso que eu vivo namorada da linguaxe, namorada das palabras, namorada da musa, e nese sentido, calquera cousa que escribo é un poemario de amor. É moi interesante esta pregunta, e é unha pregunta que ademais entronca con certas reflexións que de alguna maneira me ocupan o meu labor poético no presente, non? A reflexión sobre o tempo considero que é fundamental en poesía, non? O trino que nos desperta, o trino do páxaro que entra e esgaza o soño e divide e marca unha cesura, non? O tempo que é unha existencia que non se ve, que non ten forma e na que vivimos e nos desenvolvemos continuamente, non? Cronos ou Kairós, o tempo é a voz que de alguna maneira se mece, se arrola no cerebro e de alguna maneira cos órganos de fonación expulsamos hacia o aire, cara ao infinito, non? O tempo é a voz, e a voz é o tempo, o trino do páxaro do que te falei antes. O espazo non é nada realmente o espazo, desde o meu punto de vista. O espazo sempre temos a sensación de que o espazo é dado, non? Que nos ven dado. Pero o espazo non é máis que a relación entre os corpos, non? E con respecto ao espazo do poema, pois esa voz da que che falei antes, que é tempo, que é pura temporalidade, de alguna maneira se inscribe no espazo da páxina, que nunca está en blanco, non?
Pero realmente, no meu caso ao menos, cando escribo, cando as palabras se plasman no espacio da páxina, o único que fago é notacións da voz. En ese sentido, a escritura, igual que a voz, volve a ser tempo. Posiblemente a trayectoria é algo moito máis amplio que o poema, porque de alguna maneira a vida é máis ampla, que sempre máis ampla que o poema, non? A vida desfonda o poema, non? Realmente, desfonda a linguaxe, un concepto moito máis amplo, non? Entonces a trayectoria posiblemente é máis ampla que o poema, non? En todo caso, no que fai ese verso, que creo que é un verso, non estou moi segura, porque tería que revisar a obra de Ezra Pound, pero creo que é un verso de Ezra, ou un diálogo con un verso de Ezra, non podo aseguralo, non? O que sí podería dicirche nese sentido é que o poema é ritmo, evidentemente, temporalidade, ritmo. Entón, nese sentido, eu moitas veces escribo camiñando, non escribo escribo na miña mente, eu escribo, literalmente escribo moi pouco, non? Porque realmente solamente noto ou anoto o poema cando xa está feito, e con moi poucas variantes queda, non? Eu camiño bastante e ese camiñar é un ritmo, e ese ritmo moitas veces soluciona e desbloquea bloqueos do poema, é dicir, que me gusta moito camiñar e penso moito no poema cando escribo, e o ritmo do camiño é o ritmo, de alguma maneira, do verso, non? Nese sentido, os pés fanse camiño, e os pés e o camiñar faise ritmo e faise poema, faise tempo. Claro, aquí volvemos un pouco á pregunta que me fixeches antes e que te contestei, non? No sentido de que o realismo, xa, por unha banda, volvo a non ser teórica, volvo a non ser crítica, volvo a non ser profesora de literatura. Entón, que é o realismo? Bueno, pois que o contesten eles. Non podería contestar nese sentido, non? En cuanto á corrente realista, pois tamén un pouco que xa che contestei, que é a realidade, non? E por que diferenciar a realidade de outras cuestións, non? Pero, bueno, pois, un pouco acercándonos á linguaxe en concreto, bueno, eu teño dito moitas veces que a lingua, que as palabras que utiliza o poema non son as linguas do uso comunicativo da linguaxe. Sabes que existen 3 usos da linguaxe, non? Bueno, pois a lingua do poema non é a lingua deíctica nin a lingua de comunicación. Entón a pregunta sería: é máis real a lingua de uso que a lingua do poema? Materia e forma, non? O sea, materia e idea, non? E que diferencia pode haber entre a materia e a idea? A idea non é máis que unha posibilidade da materia. De feito, pois a nosa linguaxe, a materia do poema, que son as palabras, é algo que se crea nalgúna zona do noso cerebro, non? Aí está mecida son procesos bioquímicos, e que, como xa che dixen, despois, a través dos órganos de fonación, expulsamos cara ao infinito, non? Que é unha idea, por tanto, é un proceso bioquímico, e iso, hasta onde eu sei, é materia. Eu non concibo a idea como algo nese sentido trascendente que decías ti, non a concibo así. Eu sei que existen as ideas, evidentemente, e son fundamentais, non? Agora, que non hai unha idea trascendente. En mí non hai trascendencia, no sentido de que eu quixera alcanzar a través dos poemas un indecíbel que estuvera máis alá da materia, non? Eu non concibo outra cuestión máis que a materia, e, en todo caso, o espírito, a alma, son palabras igualmente materiales e formadas desde eses procesos bioquímicos. É ben curiosa a pregunta que me faz, é ben bonita. A nada, non? Bueno, a nada é nada, pero é algo desde o momento en que a nomeamos. Está do outro lado, en todo caso, pero a nada é algo alcanzable, é algo que logramos a través da palabra.
é dicir, non se opón, volvemos a ese xogo de oposicións dos que estamos falando todo o tempo nesta entrevista, a nada non se opón de alguna maneira ao ser. Ser e nada son a cara e cruz da mesma moeda, non? Entendo moi ben a pregunta que me faz e eu contestaríache dicindo que como é posible non decir nada se estás escribindo con palabras. As palabras, aínda a palabra nada, xa é un ser. Entonces, nese sentido, a divisoria é tenua, é prácticamente moi débil, e en todo caso, o que sí me interesaría sería esa fenda, esa cesura, esa fronteira entre a nada e o ser, e a comunicación entre ambos. Un poema escríbese con palabras, por lo tanto, moi dificilmente pode non falar de nada. Pero, bueno, supoño que ti me preguntas pola abstracción, polo baleirado da linguaxe, non? Pero, bueno, escribimos con palabras e mesmo se falamos, se escribimos sobre o nada, estamos escribindo a palabra nada, que ten un N, un A, un D e outro A. Experimental é algo que ten que ver, unha palabra que ten moito que ver ca palabra experiencia, non? Entón, experimental e experiencia. Teríamos que saber que é unha experiencia para saber se estamos facendo algo experimental, se estamos experimentando ca linguaxe. Eu a verdade é que nunca tuve a sensación de estar experimentando ca linguaxe, nin de estar xogando ca linguaxe, nin ningún tipo desas fórmulas, non? Direiche que non me gusta o jazz. Entón, pois, a relación entre o jazz e a miña obra debe ser moi pouca, porque dado que o jazz non é algo que a min me gusta, podo escoitar e valorar algunha discografía como a de John Coltrane ou Miles Davis, pero non é unha música que eu escoite a cotío, non? O sea, non é a miña música o jazz, entón dificilmente pode ter algo que ver fascinio co jazz, pero bueno, todo é posible, non? En todo caso, aquí na túa pregunta eu vexo implícita unha pregunta sobre a vanguarda, non? E eu entendo a vanguarda máis que como unha formulación, como unha fronteira, non? Antes da vanguarda había unha formulación, despois da vanguarda hai outra formulación, e é imposible obviar ou non ter en conta o que foron as vanguardas históricas. Bueno, eu considero que o meu traballo, o meu labor é escribir os poemas, e o lector e a lectora, pois, que faga con eles o que lle veña ben. Eu, en todo caso, agradecidísima a calquera lector, a calquera lectora que pouse os seus ollos no que escribo e o que faga ca miña escritura, que desde o momento que a lé lle pertence por completo